Ben, vimos ata agora movementos, iniciativas na Igrexa galega, pero que partiron sempre dende fora, podemos decir, da xerarquía, que non eran iniciativa dos bispos galegos. É certo, por exemplo, que na traducción da Biblia foron gregos os traductores, prácticamente todos, pero a iniciativa de facer esa traducción non saiu da... Pois eu que sei, en vez de xuntarse en Vigo os que se xuntaron, pois que fose dunha xuntanza que fixesen os bispos galegos e tivesen esa iniciativa de traducir a Biblia. Ao final, aínda que contasen coas mesmas persoas, entendo que lle sería a eles máis doado organizalo. Ben, pero tamén nos interesa ver cal é, nese momento, o que podemos entender como a postura oficial da Igrexa, que se manifesta, por un lado, no Concilio Pastoral de Galicia, é dicir, creo que non podemos tomar ningunha cousa como máis oficial que da Igrexa que un concilio. Entón, o Concilio Pastoral de Galicia viría a, estamos falando do tema da lingua, viría a marcar unha liña de actuación, promulga unhas conclusións interesantes sobre o tema da lingua. Outra cousa é que se cumplan ou non, é dicir, aí habería que estudiar o treito que vai entre o dito e o feito. E tamén hai outra postura que tamén podemos tomar como oficial, que é o escrito da pastoral de Monseñor Araúxo sobre a lingua. É un bispo o que fai un documento oficial. Ben, sobre estes dous aspectos vai nos falar Pilar Vers, creo que... Virs. Vale, perdón. Vou dicir ben o seu segundo apelido, que é Molezún. Mestra, licenciada en Ciencias Exactas pola Complutense, relixiosa da Compañía de María, exerceu a docencia no Colexio da Compañía de María aquí en Santiago, foi promotora da renovación na súa congregación e colaboradora en moitas destas cousas das que estamos falando. Comprometida tamén coa reivindicación do papel da muller na Igrexa, é unha das fundadoras da Asociación de Mulleres Cristiás Galegas Exeria. Ten escritos numerosos artigos sobre estas temáticas e tamén, de maneira especial, artigos relacionados coa espiritualidade, que é un tema moi querido para ela. Ben, co título de o Concilio Pastoral de Galicia, aínda que non soamente, fálanos Pilar. Bueno, pois moi boa tarde. Se me escoita ben? Ando coa garganta que me dá medo que me falle, por eso non me quero exceder en voz. Non sea. Bueno, pois boa tarde. Na convocatoria que nos mandaron para estes encontros, dice algo así na introducción. Dice que en aqueles tempos, na transición, diversos movementos e iniciativas a prol da galeguización da Igrexa tiveron moita relevancia e constituíronse na manifestación da nova conciencia que naceu na Igrexa galega. Eso acabamos de ver en vivo, relatado por Lois. Pero Ferro Ruibal, dice tamén a introducción, valorando este feito, pon un contrapunto e di: aínda que a estructura eclesiástica está como pasmada ante a cuestión da lingua galega, sendo case o sector menos sensible de toda a sociedade neste asunto. Bueno, pois desta igrexa institucional, que como di Ferro que está medio pasmada,
me toca falar a mí. Bueno, entón, como xa decía Silvestre, vou falar do Concilio Pastoral de Galicia e da carta pastoral de Monseñor Araújo, que tuvo en aquel momento moito renombre. Bueno, vou meter obxectivamente a documentación que pude facerme con ela e despois farei alguna consideración así de máis ou menos crítica. Bueno, empecemos polo Concilio Pastoral de Galicia. Eu o que encontrei como documentación, o único que encontrei, foi unha revista de Lumieira, que publica Lumieira sobre o Concilio Pastoral de Galicia no ano 1996. E aquí ten comentarios, artigos e ten os documentos que se publicaron. De maneira que eu todo o que vou dicir fui sacando de aí que foi a fonte que tive. A parte da memoria que teño tamén do vivido. Bueno, pois, primeiro darei unha panorámica global do concilio. Digo, para situarnos un pouco, cando decimos Concilio Pastoral de Galicia, que estamos querendo decir? Mirad, o 8 de decembro do 65 foi clausurado en Roma o Concilio Vaticano II. Estamos no 65, en decembro. Pois en xaneiro do 68, e, polo tanto, prácticamente 2 anos máis tarde, os bispos de Galicia, presididos polo cardeal Quiroga Palacios, anuncian o comenzo dos traballos previos para levar adiante un futuro concilio provincial en Galicia. Daos conta que convocan en un principio concilio provincial, lo cual quiere decir que falan dunha provincia eclesiástica e falan de participación de cregos e de bispos. En decembro de 1971, e polo tanto tamén casi a continuación, morre inesperadamente o cardenal Quiroga. Monseñor Suquía, o seu sucesor, inicia o ministerio episcopal en xuño de 1973. E de 1984 hasta 1994, Rouco Varela é arzobispo de Santiago. Como decía, a participación no concilio, nun principio, estaba pensada únicamente para sacerdotes, para cregos e para bispos. Eu non sei como foi ese proceso, porque aí sí que non encontrei nada, pero durante o tempo inicial da preparación pasouse de concilio provincial a concilio pastoral, o cual supón que no concilio pastoral participaron relixiosos, relixiosas, laicas e laicos. Cada un das 5 fases do seu desenvolvemento constaba de 4 partes. Había funcionando simultáneamente 4 movimentos, diríamos, ou grupos. Estaba, por un lado, o traballo das comisións, que eran interdiocesanas, que eran as que preparaban o material, o que preparaban todo. Depois había reflexión de grupos de base, da xente que quiso participar no concilio. Estaban as asambleas diocesanas e estaban as asambleas xerais en Santiago. Es decir, as 5 fases tenían estes movimentos en torno a elas. Non me vou entretener máis, porque a primeira asamblea fala do Ministerio da Palabra, que foi en 1974, a Xeral, en xuño. A segunda asamblea, os laicos na Igrexa e no mundo, que participaron na reflexión previa en torno a 600 grupos. Na terceira asamblea xeral, que tamén foi en 27 e 28 de xuño do 76, na que participaron 219 persoas. Na cuarta asamblea xeral, sacerdotes, religiosos e vocacións, que foi en outubro, participaron 221 persoas. E a quinta asamblea xeral, Caridade e Promoción Social, en xuño tamén do 79. E participaron en torno a 200 persoas. É dicir, isto é un pouco a dinámica, o andamiaxe que movía aqueles anos o concilio.
Un segundo punto, un tercer punto, sería a lingua galega e a liturxia na Igrexa. Voime a deter únicamente no que tratou o concilio respecto da lingua galega na liturxia. Polo tanto, este tema foi tratado na terceira asamblea, que era o Ministerio da Liturxia. Din algúns comentarios que leín daquel tempo que para esta etapa do concilio o tema do galego na liturxia foi un tema estrela, do que todo o mundo se falaba e se falaba incluso con entusiasmo de ver que se podía facer. Bueno, pois nesta asamblea, na terceira asamblea, chegáronse sobre isto a 6 conclusións. Non vou lelas enteiras, pero sí que me parece que é importante facernos cargo de por onde iban estas conclusións. Fixadevos que estamos en plena transición, na primeira etapa estábamos en plena dictadura, o sea, foi justamente en eses anos. Dice a primeira conclusión, isto leo enteira, dice, é vontade do Concilio Pastoral de Galicia que esta sesión sexa o principio dunha etapa nova para a liturxia en galego, polo recoñecimento conciliar de toda a xerarquía da rexión, por la generalización dela como cousa ordinaria, e máis, sobre todo, polo compromiso dos responsables de levala adiante. O sea, aquí se pretendía que este fose un lugar, un antes e un despois. A partir de agora, isto vai cambiar. Unha segunda conclusión decía como o concilio úrselle á comisión que canto antes se poña a confeccionar os materiais necesarios, tanto devocionais como litúrxicos. Lóxicamente, era imprescindible para este paso tener material litúrxico e tamén devocional en galego, senón era imposible este cambio. Unha terceira conclusión dice, é vontade do concilio que nas igrexas da cidade se chegue a celebrar os días festivos, polo menos unha misa en galego, nas cidades, donde se supone que non son todos galego falantes. O mesmo que dos demais sacramentos. Naquelas bisbarras nas que o galego é a única lingua, facer en galego todas as celebracións. As que coñecemos as aldeas ou vivimos nas aldeas, únicamente todas en galego, nos damos conta do que isto se foi vivindo. A liturxia en galego, dice tamén, ha de ser a ter a norma das demais linguas vernáculas. E dice que sexa sinxela, non afastada da lingua coloquial, e ao mesmo tempo acade unha certa dignidade literaria. Outra conclusión dice, a liturxia en galego non se remata por verter as fórmulas latinas na nosa lingua. É todo un universo cultural alleo que compre verter no noso. Resulta imprescindible a colaboración de estudosos na lingua. E por último, a última conclusión sobre este aspecto dice, para unha ampla e fonda laboura compre reestructurar a Comisión da Liturxia en galego, incorporando a ela liturxistas, biblistas, músicos, antropólogos, etc. Isto comporta maior dedicación de persoas e medios. Bueno, pois estas conclusións, que non sei a estas alturas como nos sonan, estas conclusións están firmadas por los 5 bispos de Galicia o día 24 de agosto de 1976. Bueno, isto máis ou menos son datos, verdad? Bueno, seguindo tamén algúns comentarios daquel momento e cousas que a mí me pareceron, vou facer algunhas apreciacións críticas. Nos comentarios daquel tempo, déixanse ver os continuos atrancos do seu desenvolvemento e o clima de decepción de moitas persoas das que participaron directamente e tamén das que se quedaron ao marxe.
cantidad de comentarios. Se dice, no, esto se empezou máis tarde porque hubo un atranco de tal, porque hubo tal... O sea, e os que vivimos naqueles tempos, as que o tempo de vida nos permitiu vivilo en primeira persona, nos damos conta o ambiente que rodeaba o clima do concilio, por lo menos determinados climas. Cebrián Franco, en un artigo que ten en 1976, dice que é a gran ocasión perdida, e di tamén polo medio, é papel mollado. Estas son expresións directas respecto do concilio pastoral e que recollían a opinión de todo un amplo sector de xente daquel tempo. Outros colectivos, tamén daquel tempo, que tamén queda constancia, pensan que solamente polo feito de mobilizar a tanta xente nos grupos, nas asembleas, nas comisións, xa pagou a pena levar adiante o concilio pastoral. Parece, este outro dato, que chegaron a participar na súa dinámica unhas 5.000 persoas, laicos e laicas, relixiosos e relixiosas e obispos, gregos e obispos. Con todo, a realidade é que casi desde o principio se foi desfreando e desfondando o proceso conciliar, que por diversas causas se prolongou excesivamente. O concilio prolongouse desde xaneiro do 68, cando se empezou a crear ambiente, ata xuño do 79. Por lo tanto, prácticamente 11 anos. O cual é demasiado tempo para manter forza na súa dinámica. Aí houbo... Deixase ver no ambiente daquela época unha maior e máis positiva participación por parte da diocese de Mondoñedo Ferrol, que veña xa de Monseñor Argalla e que colleu a Monseñor Araúxo ao frente. Tamén polos comentarios que veñen del mesmo e demais, encóntrase na diócese de Mondoñedo Ferrol un liderado máis convencido e significativo do seu bispo Araúxo. O sea, dá a impresión que Araúxo estaba convencido de que aquilo merecía a pena, por moitas formulaciones que ten e que escribiu, a parte da homilía da que falaremos tamén deste tema. Cousa que non queda moita constancia de outros bispos. E no punto quinto intento ver unhas posibles causas que levaron a esta situación. Ben, eu diría, como unha primeira causa, que a dificultade estaba xa no mesmo que se pretendía. Ás alturas na que estamos, coa visión do que era aquel momento, nos damos conta que se trataba dunha iniciativa pioneira e moi interesante, pero excesivamente complexa para as posibilidades reais daquel momento. É dicir, non había xente, non había ningunha conciencia, estábamos en plena dictadura, os recén saídas dela, aínda facendo ese intercambio primeiro. É dicir, non había ningunha conciencia de participación por parte da xente. E iso, claro, se nota. Aínda agora o notamos, calquera cousa que queramos organizar. Había moi pouca xente preparada para dinamizar grupos. Cousa que, como decía, no tema dos laicos, dice que participaron 600 grupos. Pero como participaron? Que pasou ali? Si non había xente realmente preparada para eso. E despois, unha cousa que creo que foi moi importante, que faltou un liderado significativo para levar adiante o concilio. Un liderado
concretamente uns obispos que tuveran vontade real de que as cousas cambiaran. Eso tamén a faise ver. Hai causas, incluso tamén aquí, obxectivas. É dicir, a morte rápida do cardeal Quiroga, no 71, o sea, recén empezado, aínda non empezara propiamente o concilio, que fora verdadeiro mentor da iniciativa. O sea, cando viñeron recóllese que cando viñan do Vaticano II, o cardenal Quiroga viña encantado, viña con moitas ganas de vivir aquí en Galicia, en toda Galicia, o que se acababa de vivir no Concilio de Roma. Bueno, pois, Monseñor, el cardenal Quiroga, morre en 1971. A incorporación de Suquía, no 1973, foi quen levou adiante propiamente toda a dinámica do concilio. E o nomeamento como arzobispo Rouco Varela en 1984, que foi quen, de alguna maneira, recolleu o froito do concilio e, polo tanto, había que levar adiante as conclusións. Pois, sinceramente, creo que non axudaron o entusiasmo que era propio daquel que necesitaba aquela ocasión. Ambos os dous estaban moito menos identificados coa causa. Isto traslúcese nos escritos e, sobre todo, traslúcese na experiencia vital que tivemos naquel tempo e que se recolle do que se escribía naquel tempo. Outro tema que creo que foi moi sangrante, diríamos, non se contou prácticamente co sector máis progresista da Igrexa. Todo este sector do que nos falaba Lois, de que organizaron, de que foran os sitios, de que bebían de todas as fontes, todas esas persoas que estaban realmente con ganas de galeguizar a liturxia, de galeguizar de Galicia, é dicir, que estaban en unha igrexa en Galicia de outra maneira e que buscaron modos por todos os lados, non participaron no Concilio Pastoral de Galicia. Non me atrevo a decir que pasou, porque sí que podo sospeitalo. É dicir, por un lado, hubo exclusións claras e, por outro lado, hubo abandonos claros. En donde está, eu aí xa non me quero meter demasiado. Tivo tamén unha influencia negativa a interferencia e conseguinte supresión aquí en Galicia da segunda parte da Comisión Conxunta de Bispos e Cregos. Coincidiu isto, con que tamén non nombrabas ti, la Comisión Conxunta de Bispos e Cregos, que foi moi entusiasmante, según parece, en súa primeira etapa. Según parece, porque eu recordo, Andrés, que ti chegabas de Madrid feliz e todos os de por aquí andaban encantados de todo o que se falara, de todos os plans que había. Pero esa comisión conxunta tuvo un segundo momento xa cada uno na súa diócese. Aquí, como se estaba preparando o concilio, suprimiuse. Por lo cual, os que estaban tan encantados con la comisión conxunta que se iba a celebrar aquí en Galicia, se quedaron, llamémoslle, un pouco frustrados, porque se encontraron que estaba suplido por algo que tampouco les acababa de convencer. Bueno, eu aquí teño unha nota persoal que desde que me sentei aquí estoy pensando se a vou decir ou non a vou decir. Pero, como xa me estou entrando un pouco en tal, vou non decir. Seguramente non estades de acordo. Pero me da igual. Digo que é unha nota persoal e de ahora, a modo de desafogo.
E digo, despois de poñerme en contacto co vivido naquel tempo, porque queirades que non, ao facer isto tan obxectivo, eu non o vivín obxectivamente, o vivín apasionadamente, porque o vivín así no seu tempo. Entón, me recordou todo aquilo vivido, non? Tamén despertáronse a min, eu participara na primeira etapa e despois foi das que abandonei. Me pregunto que me pasou a min tamén ali. Pois despois de poñerme en contacto co vivido naquel tempo, quédame unha palabra que oigo que algunos lo dicen, un sentipensamento. É dicir, un sentimento que a su vez é pensamento sobre a significatividade do Concilio Pastoral de Galicia. A propósito dese dito tan coñecido, creo que a caída das árbores de aquel momento, es decir, as decepcións, o fracaso de expectativas, o pouco acerto en outros momentos por parte duns e doutros, a falta de diálogo verdadeiro coa xerarquía, as exclusións de persoas significativas. Es decir, estos eran como, en aquela inmediatez, eran árbores que iban caendo. Pois creo que esa é unha sencilla desafogo. Que esos árboles que caíran non nos permitiu captar a beleza e significación do bosque. Me pregunto se non se nos pasou de largo algo que non fomos capaces de captar. É unha pregunta. Naqueles anos vivimos a experiencia por primeira vez e de momento que eu saiba a última dunha igrexa galega. Estou falando desde unha perspectiva institucional, non estou falando dos coloquios e todo iso, que xa sei moi ben como é. Pero desde unha perspectiva institucional é a primeira vez que a Igrexa Galega, que unha Igrexa Galega que en medio dos seus defectos, mentalidades diferentes e inconsistencias, se plantea a súa pastoral conxuntamente nas 5 dióceses, coa participación da vida religiosa e dun número significativa de laicas e laicos. É a primeira vez, según parece, e desde entón que seguimos vivindo a última, en que hai planteamentos conxuntos e serios, como tal planteamento, das 5 dióceses. É dicir, que chega a uns acordos firmados por os 5 bispos de Galicia. É dicir, eu cando vexo, sigo o desafogo aquí, cando vexo que está pasando cos seminarios, que está pasando os seminarios dispersos, con la cantidad en un momento donde ante Galicia cada diócese busca su propio sair adiante. É dicir, con isto que está pasando, pregúntome, e o pregunto con unha certa situación nostálxica, se non fomos capaces de valorar e de aprender algo que se podería ter feito de mellor maneira, posiblemente en outro momento. Bueno, hasta aquí o desafogo. Queda claro cual é, non? Bueno, é verdad que xa a estas alturas da vida eu teño a tendencia de poñerle nota esperanzada ás cousas. E iso pode ser unha nota esperanzada. Porque se algo pudo ser nalgún momento, é posible que tamén poda ser noutro. Se non da mesma maneira, evidentemente non desexable, pero sí de outra. Bueno, pois direi entón unhas palabras sobre a carta pastoral. A carta pastoral de Monseñor Araújo chamábase así: a fe cristiá ante a cuestión da lingua galega. Un primer punto dice: data e situación na que se escribe esta carta pastoral.
Esta carta está escrita na festa de Pentecoste, en maio de 1975, cando remataba a segunda etapa do concilio pastoral que tratou dos laicos na Igrexa e no mundo. Polo tanto, foi antes de que o concilio tratase o tema do galego na liturxia, que, como queda visto, foi na terceira etapa. En canto á situación política, faltaban aínda uns meses para que morrera Franco. He de destacar que cando no mes de maio de 1975, isto lo digo en honor a SEP, o Boletín Oficial da Diócese de Mondoñedo Ferrol publica esta carta, o grupo integrado en SEP propúsose facer a publicación e espallamento deste documento nas edicións do Adro. Según recollo en algún sitio, inmediatamente se puxeron en movimento para poder publicar esta carta. E, de feito, eu onde tomei os datos da carta é da edición do Adro. Bueno, non pretendo... empecé máis tarde. La carta de Monseñor Arauso posiblemente es así que máis ou menos a recordamos, non? El empeza facendo unha descripción da situación da sociedade galega naquel tempo e como isto é un desafío para a Igrexa. E dice, a sociedade galega parece mostrar nos nosos días unha sensibilidade crecente ante todo aquilo que se refire á súa propia personalidade. Por todas partes despunta hoxe en Galicia como un espertar da conciencia comunitaria. Vais estendendo a convicción de que formamos un pobo dotado de personalidade propia. Os que vivimos aquel tempo creo que somos conscientes de esta conciencia que había e que se falaba tanto. Este fenómeno social, esta nova conciencia que toma Galicia, dice Monseñor Arauso, representa un desafío á Igrexa galega de hoxe. O espertar da conciencia colectiva é un claro sinal dos tempos, do que falara moito o Vaticano II. Na nosa sociedade galega, pensamos que en boa medida a Igrexa galega é consciente deste reto que lle lanza o presente e que no seu concilio pastoral está tentando de darlle unha resposta axeitada. É moi significativo que Arauso dice Deus quera que acerte. E sigue dicindo, aquí propoñémonos analizar unha das facetas do fenómeno que é a faceta cultural e especialmente a cuestión da lingua, núcleo no que se condensa a cultura dun pobo. Ante este fenómeno, a Igrexa faltaría a súa misión de ser presenza o sacramento de Cristo no mundo se non procurase esclarecer este manifesto sinal dos tempos á luz da súa fe. E se pregunta, que nos di a nosa fe cristián? Cal debe ser a actitude dun cristián ante a cuestión da nosa lingua galega? Bueno, sigue estudiando un pouco por miúdo todo isto, e dice, despois de analizar máis polo miúdo a situación da sociedade galega e da Igrexa galega nese momento, sácara ao final expresa a súa visión esperanzada. Pero podemos estar ledos de que nos toca vivir un momento de graza. Debemos considerar un sinal da asistencia do Espírito o feito de que a actitude eclesial con respecto á cuestión idiomática estea mudando visiblemente. Dice Arau. Esa cara ao final fai unha chamada aos cregos, permítasenos exhortar os sacerdotes a que adopten con convicción a lingua galega para o seu labor apostólico en todas as súas facetas e concretamente no terreo litúrxico, cando se trate de comunidades de galego falantes.
remata a carta o día de Pentecoste cunha cita dos feitos. Dice: as xentes que acudiran a Xerusalén de diversas rexións do mundo sentiron resoar no fondo da súa alma a predicación dos apóstolos, porque dicían: ouvímolos falar cada un na súa propia lingua, na lingua na que nacemos. Isto non é propiamente dos feitos, das maravillas de Deus. O significado da carta pastoral, eu diría, tampouco non hai un estudio moi a fondo, pero que o contido, a linguaxe da carta, recorda, aínda que o faga máis tímidamente, o modo de falar daqueles anos nos ambientes progresistas e galeguistas. Decíamos máis ou menos estas cosas, pero levándoas con moito máis forza. Neste sentido, Araújo non descobre nada novo, nin de especial trascendencia para hoxe. Con todo, situado naquel momento e tratándose dun bispo, resulta moi valiente a súa postura. De feito, é curioso, empeza a súa carta pastoral con unha carta con minúscula que dice que vai dirixida aos seus irmáns, que eu mirei un pouco, debe ser os diocesanos, porque dice: queridos irmáns. E dice: hei de confesarvos, le dice aos seus diocesanos, humildemente, que tiven as miñas dúbidas e o meu medo en facelo. Supoñía que as miñas palabras podían ser mal entendidas por uns e instrumentalizadas por outros. Todo isto fíxome plantexar a fondo o problema á luz do Evanxeo, coa única finalidade de esclarecer cal debería ser a miña actitude pastoral. Bueno, só unha consideración. Digo, mirada desde hoxe esta carta coa perspectiva do tempo e comparando coa presenza pública dos nosos bispos respecto da lingua nestes 59 anos, atreveríame a dicir que a actitude don Miguel Anxo resulta exemplar e profética. Unha actitude que, a súa vez, resulta coherente coa súa postura activa e positiva no concilio pastoral, como vimos no apartado anterior. Bueno, e a modo de conclusión, digo aquí non pedida, voume atrever a facer unha pequena comparación ca situación actual. E fágome a pregunta: o que se viviu na Igrexa no tempo da transición aporta algunha luz ou nova esperanza ao momento actual? E digo 4 ou 5 cousas. Por un lado, a deficiente utilización do galego na liturxia segue a ser un desafío forte e, polo tanto, pendente a la Igrexa galega de hoxe, como recordaba Araújo en 1975. Temos xa prácticamente todos os libros litúrxicos en galego. Esta foi unha das conclusións do Concilio Pastoral. Por outra banda, é un dos requisitos imprescindibles para normalizar a liturxia en galego. Para utilizarlos, para tener, basta querer. Temos os requisitos para facelo se os que o fan queren. Outra cosa que a min me queda como aprendizaxe para hoxe, como colectivo, non a mí personalmente, sino un pouco como Igrexa, non? Dada a inercia e pasividade da utilización do galego na liturxia por parte, en xeral, dos cregos, para poder dar pasos efectivos neste punto, a Igrexa necesita que os bispos o vivan con convicción e o promovan de maneira clara, decidida, e a mí me salió a palabra empeñativa. Resulta que me lo marcó el ordenador porque no existe. Pero creo que se os obispos non se empeñan realmente en que isto se leve adiante, é tal a inercia na Igrexa
e la inercia un pouco no ambiente, non? O meu entender, é moi necesario que os cregos entendan ben, o sea, que o teñan claro, que o seu bispo desexa que se utilice o galego na liturxia, tanto na Eucaristía como nos demais sacramentos. Mentres isto non o teñan claro, non sei, os cregos que estades aquí igual non o veis, pero en xeral, mentres isto non se teña claro, é moi difícil que isto cambie. Estamos nun momento que pode ser unha oportunidade. Aquí ven o golpe de esperanza. Hai un bispo novo en Mondoñedo Ferrol que se mostra sensible a este aspecto. Non tardará en nomearse un novo para Tui Vigo. Digo porque me parece que xa ten os anos que esperamos estea na onda do Papa Francisco. E, sobre todo, temos un novo arcebispo en Santiago, don Francisco Xosé Prieto. Esta circunstancia, unida á chamada de Roma de unir os seminarios, que é un tema pendente, como ben sabemos, pode ser unha ocasión para un cambio significativo da actitude dos bispos de Galicia e de darlle unha maior entidade a la provincia eclesiástica de Compostela. É dicir, que realmente a Igrexa se faga galega no seu conxunto e non só parcializada en las 5 dióceses. E, por suposto, a potentación do galego na liturxia como algo que pide a globalidade de Galicia. Para, a meu entender, esta é unha gran lección que nos pode deixar o Concilio Pastoral de Galicia.